este PAI, este Plan de Acción Integral que vamos a presentar dentro do Concello de Carballo, recibo o nome de Carballo Amán. Démoslle ese nome porque ademais nos permite sintetizar nunha frase moi sinxela pois todo o que pretendemos acadar, que é ter os máximos servicios posibles enfocados nestes ámbitos de acción nos que temos que traballar, pois, como ben di a frase, a man, non? Esta senda financeira ben definida pois, por unhas bases reguladoras que xa foron publicadas en outubro, por lo tanto xa empezamos a traballar xa naqueles tempos antes de que incluso de que saíra a propia convocatoria, pero tamén é ben certo que estamos traballando neste proxecto de fondos europeos dentro do ano 2022 cando empezamos a traballar coa senda urbana, porque xa empezamos sempre a senda urbana sempre a pensamos e a tramitamos para acceder a este tipo de axudas, non? No seu momento na anterior senda financeira 14-20 eran os chamados SEDUSI, agora estábamos esperando pola senda 21-27, pois neste caso chamanlle EDIL, non? Un pouco enfocado nestas bases reguladoras, nos requisitos que pon Europa, que plantexan 4 accións para ámbitos de intervención. O que se busca para acadar a máxima puntuación é intentar cubrir o máximo posible dos requisitos que ponen as bases reguladoras, non? Hai 4 ámbitos de actuación, nós vamos a cubrir os 4 con 5 proxectos, vale? Eses 5 proxectos, de unha maneira definida, son a dinamización social, no que plantexamos a construción do edificio de entidades sociais onde estaban as antigas vendas dos mestres, a construción tamén dunha praza de acceso a ese edificio e a reurbanización da Rúa Darwin, que é tamén que lle vai dar acceso a ese edificio. O segundo proxecto de consolidación cultural é o que conleva a construción do novo espacio cultural, do novo auditorio, do novo edificio de cultura. Estaría encadrado nun solar que está na zona que nos chamamos de Río Torto, ao lado da Escola Infantil da Braña, e tamén levaría con eso unha instalación ao longo do Concello de pantallas informativas para que a xente que non ten acceso de maneira sinxela a internet, a un teléfono móvil ou a web, que podan ver a continua programación cultural que temos no Concello. O terceiro proxecto é un proxecto de renaturalización do casco urbano, que basicamente consiste en conectar esa zona onde vai ir a consolidación cultural co resto do centro urbano, sobre todo pensando na Casa do Concello, porque digamos que un pouco é o proxecto matriz. Ese proxecto de renaturalización consta de 4 subproxectos. Unha sería a adecuación da zona verde do Rego da Balsa, ao longo de todo o Rego da Balsa, dende a marxe dereita, podríamos decir, do río, dende a zona do centro comercial hacia o instituto e demais, toda esa zona hacia arriba. A renaturalización do aparcamento do centro comercial de Bergantiños, que de titularidade municipal, facelo, digamos, dunha maneira máis amable. A conexión do Parque do Rego da Balsa con esa nova zona verde do Rego, digamos, adecuar un poquinho máis esa rotonda, esa rúa da zona. E tamén é a reurbanización das rúas Ángel Fola e Enrique Sánchez, que son as que levan dende o cruce das 4 portas hacia esa zona cultural, non? O cuarto proxecto é o desenvolvemento económico e comercial, que terá lugar na contorna da Praza do Concello. Sería a reurbanización da propia praza como espacio de feiras, espacio cultural e demais. Sabemos que esa praza é o centro neurálxico do Concello, ten moitísima actividade, moitísima afluencia. Os materiais que ten hoxe en día a plaza non son os aceitados para que pasen furgonetas e camións todos os xoves, máis da metade dos domingos do ano, non? A parte de toda a actividade que ten no verán cultural, nas festas e demais, non? Entón, o que pensamos que ese proxecto é a de aceitar a praza as necesidades que ten actuais, non? Sería de reurbanizala, recolocar espazos, reordenar espazos e dotala dun material máis aceitado ao uso que ten, non? Tamén levaría consigo a reforma do segundo andar do mercado, ese espacio diáfano que cada vez, por sorte, ten máis uso, pero se é certo que non deixa de ser un espazo diáfano que non está adaptado
para os usos que demanda a sociedade, tamén se sabe tema acústico, temas de climatización e demais, non? Tamén trataríase un pouco de reordenar espazos e demais que sirva para que máis xente acuda ao propio mercado, non? A terceira parte deste cuarto proxecto sería facer un catálogo digital da feira para que a xente tamén poida acceder de maneira sinxela a todas as opcións que hai na feira dos xoves e dos domingos na Praza do Concello. E tamén levaría a reurbanización da Rúa Cervantes e Gran Vía e a reurbanización da Rúa Túnel Cesteiro, non? Pechando un pouco esa humanización da contorna da Praza do Concello como coa zona da Lagoa, non? Para darle un pouco continuidade a todo ese traballo de humanización do casco urbano. E o quinto proxecto sería a mellora das infraestructuras do Concello, no que pretendemos a rehabilitación enerxética da Casa do Concello, certo que o edificio que ven de cumprir 50 anos, que xa precisa dunha actualización enerxética na mellora das carpinterías, das fachadas, cubertas, instalación de enerxías renovables e demais, non? Tamén, como mellora da infraestructura do Concello, pretendemos nesta parte o despregue da rede wifi nos centros sociais, para que tamén as parroquias tengan acceso a toda esa conectividade que pretendemos que teña o proxecto, e tamén desenvolver unha aplicación, un procedimento, un programa que nos sirva de servizo de xestión digital dos espazos municipais, non? Ben é certo que o Concello sempre cede os espazos a todas as entidades que así o soliciten, obviamente cada vez son máis demandados e a xestión faise complicada. Entón, o que pretendemos é que de unha maneira sinxela, con a aplicación, que teñamos un calendario que sexa, un catálogo de espazos, e que de unha maneira máis sinxela se poden solicitar pois estas entidades, que esas son as actuais usuarias, pois de unha maneira máis fácil, non? En resumo, son 5 grandes proxectos que conlevan unhas 17 accións en concretas, vale? É o que decía no primeiro, que pretendemos é cubrir os máximos aspectos das bases reguladoras. Como decía, a base reguladora falan de 4 accións, cubrimos as 4, de 11 subtipos de accións cubrimos 7, e dos 41 ámbitos de actuación que establecen as bases reguladoras do SEDIL, pois cubrimos 13 ámbitos, non? O montante total do proxecto son 15 millóns de euros, que é o tope que nos ofrecen estas bases como para os concellos da nosa categoría, e a financiación serían dun 60-40, 60% correría a cargo dos fondos FEDER, e o 40% pois teria que aportar a concello. O importante, isto non deixa de ser unha senda financiera, polo tanto, isto é un proxecto digamos, non a longo prazo, porque ao final do 31 de decembro de 2029, que é cando ten que estar todo rematado, parece moito, pero está aí, son 4 anos e medio, un pouco máis que nos queda, para executar todo isto, pois é un tempo relativamente corto, non? Tamén está pensado o proxecto, sobre todo para cumprir os hitos temporais que nos marcan, vale? Aquí, o primeiro hito que temos, no caso de ser beneficiarios, é o 31 de marzo de 2027, que teríamos que ter o 20% executado, que parece moi... Parecen 2 anos, parece pouca porcentaxe, pero o procedimento administrativo ten os seus prazos e demais, pero xa está pensado para acadar ese objetivo do 20%. Ademais, por unha razón, porque no caso de que as outras entidades que se xan beneficiarias non acaden o 20%, ese orzamento que eles deixan sen executar vais a volver a redistribuir. Entón, o que buscan tamén con estes fondos é premiar as entidades que o fagan ben, non? Entón, o noso objetivo é que canto máis executemos, temos máis posibilidades de... E ainda así, ademais, non o establecen de maneira oficial, pero sí queda claro que se os fondos non serán restribuídos, vai haber novos fitos tanto o 31 de marzo do 2028 como o 31 de marzo do 2029. Entón, o noso que pretendemos é executar o máximo posible. É un proxecto ambicioso, un proxecto no que estamos moi ilusionados, no que creo que temos altas posibilidades, pero non deixa de ser unha liña de axudas no que dependemos dunha segunda administración que é a que nos vai a valorar o proxecto, non? Entón, presentamos un moi bo proxecto, un proxecto maduro de cousas, ademais, que se leva falando moito tempo delas, son cousas nas que xa estamos traballando. Un exemplo, creo que é o tema do edificio de entidades sociais, no que o Concello xa
derrubou as antigas vendas dos mestres, ese terreno xa está perfectamente disponible para iso. Entón, eso é un pouco o objetivo, e vai a pleno porque é un dos requisitos que presentamos o acordo plenario para tal. E temos de prazo para ata o 28 de febreiro, se o venres que ven, teremos que ter xa entregado toda a documentación. Vamos a ver, cando se collen estes hitos, que cada un deles ten un significado suficiente, foi en base ás bases desta convocatoria, que serían espacios onde o Concello de Carballo podía actuar de maneira inmediata. Porque antes fixemos os deberes previos, por exemplo, vos decíase agora, o edificio de entidades sociais, ou mesmo o novo espacio para o edificio do Conservatorio, ou a actuación aquí na plaza do Concello, no propio edificio municipal. Son todas elas actuacións que non requiren informes sectoriais, porque sabemos que hai determinados servicios de informes sectoriais que incluso podían demorar e así o teñen feito, pois, en algún caso, por máis de 2 anos, co cal sería imposible cumplir os plazos de financiación que están establecidos. Por lo tanto, criterio que todas as actuacións non foran precisos informes sectoriais. Agás unha que é precisamente a zona verde, porque como está no entorno do río Rego da Balsa, pois ese sí, pero como é unha actuación menor e non transformadora do cauce do río, pois entendemos que en este caso o permiso pois non estaría moi dilatado e de calquer xeito é a actuación de menos cuantía económica. A propia actuación sería longa ou difícil de executar, non? Efectivamente. Realizar o edificio de entidades sociais ou o edificio cultural. Entón, se tedes curiosidade, todas estas actuacións van en proxectos diferenciados, son temas que se fai por estimación económica, evidentemente os proxectos non están redactados na súa totalidade, pero si hai un estudio técnico onde analizaron os custes de cada un deles en función das necesidades que hai para cada espacio que se vai a facer. Así, por exemplo, o edificio social serían 3.455.760 euros. O edificio do novo auditorio, que ademais que pretendemos que teña máis cousas que ser un auditorio para que teña vida diariamente, que non se abra exclusivamente para eventos puntuais, sino que teña vida de maneira permanente, como o actual Pazo da Cultura ten vida día a día, tanto mañá que tarde, non? Bueno, pues tamén pretendemos que este espacio tamén teña vida, non? Tería unha capacidade aproximada, non? Para un auditorio, un espacio de sobre 700 persoas, e despois con distintas salas multifuncionais. E tería un orzamento estimado de 6.250.486 euros. As zonas verdes que dicíamos que unían ou que unirían o novo auditorio, o centro de política social e co centro de Carballo, pois andaría sobre os 510.000 euros. E despois a actuación na plaza do Concello, esa transformación que tamén pretendemos para dinamizar o espacio, e tamén unha actuación proposta na planta segunda do mercado municipal, pois serían 3.082.700 euros. E por último, as reformas necesarias deste edificio do Concello serían 1.701.000 euros. En total, 15 millóns de euros. Estarían financiados, xa se comentou, un 60% por parte destes fondos, que serían 9 millóns de euros, e o Concello tería que achegar pois os 6 millóns restantes no caso de que así se valore por parte do Ministerio e non se minore, digamos, as actuacións a facer. Creo que todas en si teñen entidade suficiente como para entender que aquí é un investimento estratégico para a transformación necesaria de Carballo. Son actuacións que nas propias bases indican que teñen que ser
actuacións transformadoras, non? Da realidade urbana, porque está centrado, non? Para transformar, non? A realidade urbana, e, bueno, como ben decía Iván, pois estamos ilusionados en que finalmente a finais deste ano, 2025, pois xa chegue a resolución e que xa no ano 26 empecemos xa a ir facendo realidade pouco a pouco algúns destes grandes objetivos, non?